Vaya fenómeno, José Luis, a que liamos onte, grazas a él, non Invaca nin Boi, sí. Non deu resposta ao final nin nada. Pero recordamos que se temos 1.500 euros non Invaca nin Boi que pode levar para a súa casa. Seguimos en directo no Quen Anda Aí e toca falar e entrar no mundo do cosplay do que a nosa compañeira Laura Nogueira é toda unha experta e a nos fai especial ilusión que hoxe nos fales do cosplay, que xa explicamos antes, estás con Sabrina e con Laura, tamén compañeiras e amigas do cosplay, estades impresionantes. Agora nos explicades, digamos, cal é a vosa personaxe, porque nos no mundo dos videoxogos estamos así un pouco peixes, pero recórdanos, Laura, que é o cosplay, ou Sabrina, que contádenos. Pois, a ver, para a maioría de nós é un hobby no que tes que dar vida a unha personaxe, normalmente, pois, iso de videoxogos, de anime, pois vai un pouco diferenciado así do disfraz común porque damos precisamente vida, interpretamos a ese personaxe. Ajá. Porque hai quen confunde con disfrace. Sí. E non é o caso. Non é o mesmo. Hai grandes diferenzas. Sí. Tamén o disfraz é usar para ridiculizar un pouquiño o que é o cosplay e quitarlle traballo e mérito, aunque hai disfraces que están moi traballados, eso non o nego. Falando de traballo, ti tes o traballo de maquillarnos a nós todos os días, todas as tardes. Hoxe estabas te maquillando ti mesma. Isto falo ti? Sí, eu sí, A ti mesma? Sí, sí, este levoume como 2 horiñas, máis ou menos. Claro, 2 horas a preparación, Sí. pero confeccionar o vestido todo iso leva moito máis tempo. Sí, eu, sen ser a mellor en costura, levoume entre o traxe, facer a barba, estilizar a peluca, todo como un mes e medio, máis ou menos. Estamos te vendo aí como te preparas, sí? Claro, debe ser complicado, non? Un espello. Non. Eu teño que recoñecer unha cousa, e ela sabe, cando saí do camerino, vou cara a maquillaxe, e vina, e eu marchaba, porque eu non a coñecín para nada. No, está irrecoñecible, está perfectamente caracterizada, pero hai que decir que Laura, así como a veces, é unha compañera que temos guapísima. O que pasa é que así, con esta pinta... Guapísimo. Guapísima tamén, pero de outro estilo. Eu estou alucinando co traballo que te debeu levar este, sobre todo, vestido, non, Sabrina? A ver, o complicado foi poñelo, Sí, Este foi comprado. así. Sí, porque, a ver, eu traballo de costureira, entón, casa de Rego... Casa de Herrero co telo de pau. Hai moitos que si fago, pero este decidín comprado porque me era mellor, era máis fácil, estaba ben de prezo, porque hai veces que compensa comprado a facelo, que buscar as telas e todo iso, porque as telas son caras. Aquí en Coruña hai sorte que temos Carsi, ese tipo de tendas, pero así deste tipo, brocadas... Xo dixera o mítico rapaz de Televisión de Galicia non Troido. Que vai facer? Comprou, non? Sí, comprou e non que llevar o costar, exacto. Sí. E ollo, porque las tiveron tempo, non tiveron demasiado tempo para prepararse, para preparar as súas personaxes de cosplay, pero fixestes o que puidestes con Raquel Atanes e con Galiano, non? Sí. Están listos para sair? Eu creo que sí. Sí? Sí. Confiamos en ti, Laura, por favor. Forte aplauso para Raquel Atanes. ¡Guau! E Galiano, aí ven. Ai, o venta, ben. Este é Galiano. Mira, Non, agora como se fai isto? Agora é así, non? Sí. Oe, mira que chulada, Cal é o meu personaxe? Mitsuri, de Demon Slayer, ou Kimetsu no Yaiba, xa, como... Encántame e ademais, que pasa, Juan? Oi, Marcial, que pasa? Xa, Galiano foi... No, Galiano... Son ollo, Goku. Galiano non é Son Goku. Como non? É o mítico adestrador de fútbol galego David Vidal. Aí o tedes. Ai, mira, a ver como fago eu isto. Como sería? Así? Non? Así? Non caes aquí, non caes. Ai, tampouco. No, impresionante o traballo que fixeron con Raquel. Impresionante o que fixeron con Galiano. nun intre. Está guai, Galiano, mira a cámara, mira a tua cámara. Isto é inmellorable. Santos del cielo. Moisés, aí o Pois tedes. é un go. Es un toque con David Vidal, o adestrador, sabes quen é, non? Sí. Sí. Quería entrenar a min tamén, pero non quixo. Sabes facer a onda vital? Así. Nada, non sei fazer máis que o Non? que sei. Non era así, onda vital, É a xa! versión galdeiro de Son Goku. Esa postura, Galiano, é a de descansar agarrado ao sacho. Alá chamábase vai coa vaca. Bueno, pero que pasada de caracterizacións, parabéns, Laura. Parece ser que tamén hai cada vez máis xente en Galicia, pues, amante do anime, da cultura xaponesa, que tiran unha cita ineludible esta fin de semana en ese Expotaku. Sí.
por sorte, cada vez máis xente anímase, sobre todo máis xente nova, e agora, como hai máis recursos, tamén ves como empezan como moi potentes xa, é moi, o sea, é un orgullo velos, a verdade. É que non deixe de medrar. Sí, ojalá. Podedes vos deixar esta fin de semana, por Sí. se me animo? Veña, Sí, pois xa sí. quedo así caracterizada xa. Para carnaval ainda falta moito tempo. Que isto non é Antonio Galeano. Aquí está Galeano, Galeano. pensei que ti lle ibas pedir tamén o traxe para a fin de semana. No, Galeano que ten que facer unha Ti cousa. non te animas a sair así á rúa? Para o lunes teño que dar o sofá. Teño que dar o sofá o lunes e levaba isto. Vai facer unha cousa, Galeano. Hoxe están de aniversario os teus netos, non? Home, claro. Pois mira a túa cámara e cántalle os parabéns así vestido de Son Goku que lle vai facer ilusión. ¡Hala, mira! Cumpleaños feliz, te deseamos todos. Cumpleaños feliz. ¡Bravo! Gracias. Estás emocionado, non, Galeano? Un avó orgulloso, Ai, que se emocionou, Está emocionado, claro. Galeano. Eu tamén, isto é historia de Televisión de Galicia. Home, dende logo, esa estampa... Ojalá, Tes os netos guapos, ojalá que teña máis salud que teña eu toda a vida. Ai, Galeano. Ai, que se emocionou. Non nos falte Home. Galeano nunca e a súa enerxía. Moitas grazas. Laura, Sabrina, Laura, moitísimas gracias. Galeano, con esta emoción vamos para Santa Rita a celebralo. Sí. Veña, que xa tes o bastón de peregrino. Para Villa García, Santa Rita de Casia. Non vamos a Vila García. Imos celebrar este Ai, día aquí. Santa Rita na Romaría do Cerixo na Estrada. E ímolo facer o grande con moita Pero devoción. marchamos para ouro. Marchamos para ouro. Collo xa o bordón de peregrino que marchamos ahora para a Estrada. Iso sí, con devoción, música e, por suposto, moito polvo, que non falta. As trados e te levan xa da carretera. Sí, pero é o concello, Galeano. Veña aí.